somos fillos da nosa historia, así que nada mellor que poñernos a desandar o tempo deixándonos levar da man dos seus protagonistas. Na primeira etapa, que poderíamos cualificar como a prehistoria do fútbol carballés, soaban os equipos de Amistad Obrera, Galicia, Fortuna, Huracán, Español, ata que un bo día, entre os anos 1922 e 1923, un grupo de entusiastas carballeses incondicionais do Café da Terraza, actual casino, entre os que se atopaban Luciano Regueiro, primeiro presidente, Quiroga, Luis Galloso e Rafael Camaño, fundan o Bergantiños, no que se fusionaron o Fortuna e máis o Hércules. A primeira aliñación foi a seguinte: Cándido, Germán, Eduardo, Penedo, Risco, Durán, Valentín, Caamaño, Monteagudo, Fraga e Miguel. Unha data inesquecible para os carballeses é a inauguración do campo de fútbol de Pedras Brancas, cun partido entre o Bergantiños e o Corcubión que rematou con goleada local, 6-0. Unha persoa destacada daqueles primeiros tempos, non só polo feito de ser a madriña do equipo, senón polo seu traballo infatigable a prol do mesmo, foi Emilia Mariño, que xuntamente con outras mozas da época fixeron a bandeira do Bergantiños. O Bergantiños da segunda metade da década dos 40 foi e é considerado como un dos mellores equipos de toda a historia da entidade. Practicaban un fútbol de altura, doutra galaxia, diríamos hoxe, para deleite dos afeccionados carballeses e mesmo de Galicia. O que non podemos esquecer desde logo é aquel ascenso a terceira que lle disputaron ao Turista de Vigo con vitoria en Carballo por 7-1 e derrota en Barreiro por 7-0. Este acontecemento deportivo xa forma parte do patrimonio do club e do inconsciente colectivo, porque aínda que resulte paragóxico, aquela derrota non foi máis que un accidente, unha mala tarde que non foi quen de lixar a brillante trayectoria do Bergantiños. A finais da década dos 50 e primeiros dos 60, xorde en Carballo unha fornada de novos xogadores que van maravillar os afeccionados. Unha fornada desas que saen moi de tarde en tarde, formada por Esteban Torrila, Barca, Gelucho, Eladio, Alberto de Basi, Labarta, Agustín, Lito de Sabina, Mirucho, Chochi e Paco de Luisa. Nos 60, o equipo segue a súa andaina e eleva o nome da comarca por toda Galicia. A semente dá os seus froitos e o Bergan convértese nun club histórico e tradicional dentro da nosa terra. A tempada 68-69 quedou inscrita en letras de ouro na historia do club. O Bergantiños proclamouse campión da Copa Galicia nin máis nin menos que contra o Turista, e para que a festa fose completa, con vitoria por 6-0 en Carballo e derrota en Vigo por 6-4. Os artífices daquel fito histórico foron os Medal, Lolo, Díaz, Fariña, Facal, Moro, Paz, Diéguez, José Antonio Periscal, Valdés, Casal, Javier, baixo a dirección técnica de Quique Liñares e a presidencia do doutor Mariño. O seu fútbol era de película. Un evento que marcará un antes e un despois no fútbol carballés foi o traslado do histórico Pedras Brancas ao novo estadio. No San Xoán do 1971 celébrase a estrea do campo nun partido no que os equipos da costa, a instancias do Bergantiños, renderonlle homenaxe ao Deportivo polo seu brillante ascenso á primeira división. Na tempada 81-82, o Bergantiños xogou a final da Copa da Coruña en Riazor diante do Portazgo, que se fixo co título. A partir de aquí, dá comezo a época de José Luis Calvo, que marca o inicio dunha carreira ascendente cara ás categorías superiores que nin os máis optimistas do lugar podían imaginar. O Bergantiños proclámase campión da Copa Galicia ao ganar o Meirás por 3-0 en Carballo e perder no Michael Prieto por 1-0. Os xogadores que asinaron ese novo título foron Quique, Mato, Kiko, Pibe, Piña, Juan, Ubaldino, Lerio, Toni Pérez, Alfredo, Durán, Lolo, Mariano e Pumares.
Na tempada 85-86 o equipo xa non perdoaría despois dunha campaña memorable e histórica, pois sacóuselle 4 puntos ao segundo clasificado, o Sporting Sada, e bateu o récord de goles, 112 en 38 partidos. Os xogadores que tiveron a honra de levar o club á terceira división foron Edi, Carballo, Kiko, Juan II, Pibe, Lerio, Piña, Roberto, Andújar, Baleato, Insua, Tasende, Mato, Fariña, Francés, Pombo, Fran I, Gorri, Mariano e Rogelio. Pouco lle durou ao Bergantiños esta nova moza, pois ao remate da tempada 86-87 clasifícase no grupo dos escollidos e ascende a Segunda B, prácticamente como mesmo equipo da tempada anterior, se lle engadimos reforzos como os de Paco, Cao, Lito, Costa, Javier, José Ramiro, Lucho e Chirín. Nesta mesma temporada, o Bergantiños volveu facer historia. Desde todas as casas de Carballo, desde Santiago, A Coruña ou Madrid, todos, absolutamente todos os afeccionados do Bergantiños estiveron pegados á radio durante o mítico partido contra o Rayo Vallecano. O fútbol situou Carballo no mapa deportivo e conseguiu unir a todo un pobo para intentar acadar unha fazaña que non puido ser. O soño era demasiado bonito para ser verdade. Que pasaría aquela noite en Carballo se o Bergan eliminase o Rayo? Nunca o saberemos. Pero por moito tempo que pase, por moitas xeracións que veñan, as lebranzas dese partido xa forman parte da lenda do club. Aquel era un equipazo. Mira ti que fora fallar o penalti un dos mellores xogadores de toda a historia do Bergantiños. Aquel Lucho que onde poñía ollo, poñía o balón. O fútbol é así. A década dos 90 estivo marcado por dous grandes éxitos. O subcampeonato de terceira na temporada 90-91 e o título de campión do grupo galego de terceira división na temporada 93-94, único ata a data na historia do club. Na segunda metade dos 90 e na década seguinte, o Bergantiños afronta un período complicado no que alterna ascensos e descensos entre regional preferente e primeira regional. Unha das fortalezas actuais do noso club é a canteira. No ano 2001 créanse as escolas de fútbol Luís Calvo Sanz, que acollen a nenos e nenas desde idades moi temperás. Biberóns, prebenxamíns, benxamíns e alevíns, que posteriormente pasarán á estrutura do Bergantiños Fútbol Club xunto cos infantís, cadetes e xuvenís. A viaxe a Letonia, o premio a mellor iniciativa de promoción do fútbol base, o triunfo ante Real Madrid, Barcelona ou Atlético de Madrid son momentos inesquecibles que tamén forman parte da historia do Bergantiños. E xa que falamos de historia, outro feito especialmente destacable foi a creación da sección feminina no ano 2016. Nestas 8 temporadas, as xogadoras de Gueli Cotelo conseguiron facer máis grande o Bergantiños, o acadar un ascenso e 3 copas da Costa. O pasado 3 de decembro de 2023 celebraron o seu partido 200 coa visita dunha das grandes futbolistas que medraron no Bergantiños, Elena Vázquez, de 17 anos, actual xogadora do Deportivo e da selección española, que lembra así o seu paso polas escolas e o Bergantiños. É un equipo que me marcou bastante porque, como dixen antes, xoguei bastantes anos aquí, entre as escolas e o Bergan. Teño moitísimos recordos, moitísimas persoas, entrenadores, campos que me marcaron bastante. Están apostando bastante ben polas rapazas e cada vez hai máis nenas xogando aquí moi contenta con que se faga isto. Outro dos grandes estandartes das escolas Luís Calvo Sanz é José Ángel Esmorista Sende, Angeliño. Despois de nacer, deportivamente falando, no noso club, pasou, entre outros, por Leipzig e Manchester City. Angeliño quixo nos deixar esta mensaxe para un ano tan especial. Luís Calvo Sanz, nada, quería aproveitar para felicitaros por estes 100 anos. É un orgullo poder decir que salín das escolas e nada, cada vez que paso pola casa intento ir ás Eiroas para ver a ilusión dos nenos e nenas que participan nas escolas e bueno, a verdade é que teño ganas xa de ir por aí a visitaros a todos os que seguides traballando aí e eso, a verdade é que tuve moita sorte de salir de aí e ter xente que te axuda a mellorar como persoa e xogador e nada, espero vervos pronto e a todos os canteiráns seguide luchando polos vosos soños que
seguro que se cumplirán se traballamos duro e temos a cabeza onde hai que ter e nada, un abrazo e outra vez felicidades polos 100 anos. A Angeliño súmase Miguel Oureiro, que subiu do xuvenil do Bergan ao equipo de terceira división, despois fichou polo Celta e na actualidade xoga no Huesca de segunda división. Boas a todos, antes de nada aos que estades hoxe aí, a toda a familia do Bergantiños e das escolas Luís Calvo Sanz, moitos parabéns por cumprir eses 100 anos. A verdade é que foi unha sorte poder vivir en primeira persoa unha pequena parte desta historia e tamén un orgullo, non? Estou moi agradecido a toda esa xente que nos acompañou e a verdade é que só gardo bons recordos desa época. Gustaríame agradecer a toda esa xente que desde o club nos axudou a desenvolvernos como xogadores e como persoas e que, sobre todo, a día de hoxe ainda o seguen a facer con tantos e tantos rapaces e rapazas. O traballo que se fai destas escolas é magnífico e o impacto que xera na comarca é enorme. Así que estou seguro de que serán moitos anos máis de éxitos e nada, eso unha vez máis, moitos parabéns e unha aperta para todos. Coa chegada de Luciano Calvo Pumpido, actual presidente do Bergantiños, entramos na segunda década do século XXI. Con Jorge Cano, protagonista habitual nas grandes tardes do club, lembramos algún dos grandes momentos da nosa historia máis recente. Recuerdo muchos momentos vividos en este club, por ejemplo el gol contra el Fisterra, que nos da el liderato y bueno, jugar la fase de ascenso a segunda ref. También bueno, el gol contra Londres, que nos da un plus en el ascenso, que estamos pasando momentos complicados con el Dalle Lume. También otro momento bonito fue el centro contra la Rosa, donde nos proclamamos ya equipo de segunda ref. Y después otros momentos muy importantes en este club, como son la Copa del Rey, contra el Rayo y contra el Sevilla, que la verdad que son momentos impresionantes que pocas veces puedes decir que has vivido. Outra das grandes figuras do Bergantiños é o actual capitán do primeiro equipo, o carballés Santi Canedo, que volveu ao equipo despois de aprender e madurar fora de Galicia. O que tamén foi capitán da selección española xuvenil, relátanos as súas vivencias e fala con agarimo e agradecemento do seu club. Quero darlle grazas ás escolas Luís Calvo e aos Bergantiños porque desde os meus 4 anos levan sendo unha parte da miña vida. Creo que o miño que son desde agora é gracias a eles, a como me formaron como porteiro e sobre todo como persoa. Son os mimbres que me axudaron a cando salín fora crecer e afrontar os retos que se me puxeron por diante. E bueno, sí que é certo que despois en casa como ningún sitio e sempre foi un placer formar parte desta gran familia porque bueno, sempre puxeron todo da súa parte para que un crezca e máis sendo de Carballo, ese cariño sempre se notou. E bueno, super contento de formar parte da historia deste Bergantiños porque vivimos nunha época que creo que pode ser considerada das millores destes 100 anos do Bergan, tanto as Copas do Rei como os ascensos á segunda ref. E bueno, síntome orgulloso de ir por Galicia e por toda España representando o gran club como é o Bergantiños. A finais do 2018, o club entra nun período de grandes momentos como a consecución da Copa Federación contra o Ribadumia ou o partido de Copa do Rei contra o Sevilla en Riazor. Emocionante ata o final, con esa oportunidade de empate no desconto. Xa no 2021, o Bergantiños conseguiu o título de campión do Grupo Norte de terceira división contra o Fisterra. O gol de Cano que deu orixe ao noso lema Dalle Lume permitiunos seguir soñando co ascenso. Un ascenso que chegaría contra o Arousa en maio de 2021 con goles de Agulló cun magnífico cabezazo e Uzal
tras un centro de Cano, acompallados por Charli, Rama, Remeseiro, Iago López, Yelko, Martín Lamelas, Canedo, Concheiro, Vela, todos eles dirixidos por José Luis Lemos. Un equipazo que tamén gañou na primeira rolda da Copa do Rei de 2021 contra o CD Tudelano con goles de Uxío da Pena e Yelko, clasificando o Bergantiños para xogar outro partido histórico, o da volta do Rayo Vallecano a Carballo 33 anos despois. Cano fixo o 1-2, pero gañou o conxunto madrileño. A historia repetíase. Se la entrega a Uxío, Uxío va a intentar marcharse, Uxío que pone el balón buscando la frontal del área, aparece Escobar, jugada de espaldas, Cano que remata, ¡gol! ¡Gol, gol, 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 gol de Cano! El primer gol a favor del Bergantiños, vaya jugada, Uxío buscaba la frontal, aparecía Escobar, le encontraba solo a Cano y Cano con la diestra batía en este caso a Lucas Zidane. Todos estes grandes momentos vivímolos mentres o equipo competía na segunda ref, a que queremos volver para seguir facendo historia en Carballo, na comarca de Bergantiños, na provincia da Coruña e en toda Galicia. Nestes momentos, o equipo adestrado por Secho Martínez lidera o grupo primeiro da terceira división, mentres celebra a honra de recibir a medalla de ouro do Concello de Carballo, concedida polo Pleno da Corporación no pasado mes de novembro. Brindemos por moitos anos máis. Dalle lume, Bergantiños, dalle lume, campión!